Xa empezamos? Ola, moi bons días a todas e a todos. Moitas grazas por estar aí. Imos a dar comenzo á rolda de prensa habitual dos LUS para presentar os acordos da Xunta de Goberno e tamén para dar conta ou comentar todas aqueles temas que se consideren necesarios. En canto os acordos da Xunta de Goberno son diferentes licencias de obras, unha delas para a rehabilitación de un edificio na Rúa de San Pedro, que tamén se acepta a excepcionalidade no cumplimento da normativa do decreto do hábito ao tratarse de edificios catalogados na cidade histórica e que, polo tanto, teñen que axustarse ás propias condicións do edificio e non ás condicións do decreto do hábitat. En segundo lugar, salientaría que se concede licencia e ao mesmo tempo se pon a disposición do consorcio a cobertura, toda a renovación da cuberta do Pazo de Raxoi cun orzamento de 571.515 euros. Por tanto, se concede licencia e se pon a disposición para poder contratar esa obra. Tamén se aproba un proxecto de rexeneración asfáltica en varios puntos da cidade, en concreto na Rúa da Griña en Amio, na Cima da Eira, nas Barreiras, en Picaños, en Llañez, en Rúa do Lindeiro, Porróns, Rúa da Ponte do Sar, Cruceiro de Sar ou Rúa Betanzos, por un importe total de 399.691 euros. Esta é a primeira fase, salirá outra segunda, son das actuacións financiadas con cargo remanente líquido de tesorería. Tamén se aproba o proxecto de tratamento arquitectónico do Pombal por un importe de 651.521 euros. Este proxecto é o tratamento completo, prevendo incluso un paseo por riba, polo tanto, será desglosado en dúas partes, unha parte que é a requerida para garantir a seguridade, que esa será executada e licitada polo Concello o antes que sea posible, con carácter urxente, e outra segunda parte que está máis vinculada á disponibilidade adicional de terrenos vía expropiación ou vía cesión. Por lo tanto, a primeira é inaplazable, a segunda, pois, espero que a poidamos realizar canto antes mellor. Desígnase o xurado para a SELIC, tamén se dá conta do veredicto do xurado da 12ª edición de Educa Compostela. Tamén se adxudica unha campaña a promover a favor da igualdade para promover nos centros educativos da cidade por un importe de 63.000 euros. Salientaría tamén a adxudicación á empresa CAPS Traffic por un importe de 1.709.000 euros todo o sistema de cámaras que controlarán o acceso á cidade histórica de Santiago. Trataríase dun total de 31 cámaras dispostas tanto nas entradas da cidade histórica como en diferentes ámbitos que dan acceso á propia cidade histórica. O obxectivo destas cámaras intelixentes é que van a permitir regular o fluxo de tráfico. O obxectivo é controlar o acceso de vehículos non autorizados, xa sexa por exceso de peso, xa sexa por calquera outra razón, e, polo tanto, a partir da súa instalación, disponemos, hacia finales do ano 21, de un completo sistema de control de accesos na cidade histórica. Repito, son 31 cámaras, se completaría a súa instalación no ano 22, queremos que vai ser absolutamente fundamental para reducir a afluencia de vehículos non autorizados e non autorizables no ámbito da cidade histórica. A división dos orzamentos sería o grueso no ano 21, unha parte máis pequena no ano 22.
supoño que se fará unha rolda de prensa máis adiante para presentar este proxecto con máis detenimento, porque me parece dun enorme interés tanto tecnolóxico como desde o punto de vista da capacidade que nos vai a dar para poder controlar o funcionamento da circulación e da accesibilidade na cidade histórica. Tamén se dá conta da proposta de convenio formulada pola Sociedade Mercantil Aquaes, Aguas de las Cuencas de España, donde participa tamén Aguas de Galicia e o Concello de Santiago para a execución da nova edade de Silvouta. Se prevé un investimento total de 56.280.000 euros, dos que 36.582.000 serían aportados con cargo ao Fondo Europeo de Reconstrucción, 10.826.000 serían aportados pola Xunta de Galicia e 8.872.000 euros serían aportados polo Concello de Santiago ou xestionados polo Concello de Santiago. É dicir, por porcentaxes aproximadamente un 65% sería o Fondo Europeo, aproximadamente outro 35% se dividía aproximadamente a medias. Un poquinho máis a Xunta, en torno a un 18%, e o 17% iba incluído o Concello de Santiago. En outro orden de cousas, se aprobaron os convenios coa Sociedade Deportiva Compostela por importe de 65.000 euros, co Clube Triatlón Santiago por importe de 20.000 euros, co Santiago Futsal por importe de 65.000 euros, co Clube Arteal por 9.500, co Clube de Atletismo Santiago por 9.000 euros. Tamén se asina un convenio coa Universidade de Santiago para desenvolver unha serie de actividades docentes e de recuperación nun antigo castro en Pedra Castro, situado en Santa Cristina de Fecha, en Santiago, na parroquia de Santa Cristina de Fecha. Tamén unha subvención á Academia Galega de Teatro, un convenio coa Universidade de Santiago se ratifica para desenvolver a segunda feira de emprendedores que xa se emprendeu, xa se fixou. Tamén por urxencias se acordan determinadas axudas para rehabilitacións nas rúas Boiro, Diego Peláez e Rianxo, no barrio de Vista Alegre. Tamén se aproba o proxecto incluído dentro do fondo do remanente de tesorería, que é a renovación do céspede do campo de fútbol chamado dos Sergas. En realidad, habría que chamarlle San Lázaro II, porque é do Concello, que non é dos Sergas, ainda que queda a carón da sede dos Sergas, pero, bueno, popularmente é conocida así, por importe de 550.117 euros, diferentes subvencións a diferentes asociacións de veciños. Tamén se dá conta dos decretos da alcaldía, polo que se aproba a estrutura orgánica e funcional do Concello de Santiago e polo que se aproba a creación dunha comisión para asesorar a Xunta Municipal de Goberno no concurso da auga. Non sei se hai preguntas ou dúbidas ou sobre estes temas ou sobre outros. Pregunta Lara Capelo cando comezarían as obras no Pombal. Non podo contestar aínda. Ora temos que facer un desglose do proxecto se non hai acordo coa propiedade e probablemente o dividamos en dúas partes. Primeiro, se axudicarán as obras vinculadas ao muro de contención e a nós nos gustaría executar o proxecto na súa totalidade, pero iso requiere unha cesión voluntaria por parte dos propietarios ou unha expropiación dos terrenos necesarios. Pregunta Lara, a Xunta valora o peche da comunidade para a ponte, que lle parece?
pois probablemente me parece unha idea bastante oportuna. É evidente que todos nós consideramos que cos datos que temos, se non empeoran a día de hoxe, por exemplo, en Santiago, sería razonable pensar nunha apertura da hostelería para este fin de semana e probablemente un levantamento do peche perimetral que hoxe nos ten separados, por exemplo, dos veciños de Brión. Eso non llevemos moita lógica. Pero probablemente sea razonable para evitar, digamos, desplazamentos masivos de población, o igual que vai facer a Comunidade de Madrid ou outras comunidades autónomas, como Castela e León, e tamén os problemas que estamos tendo ahora mismo en Portugal e moi especificamente no norte, e en Asturias o peche perimetral da comunidade autónoma non me parecería ningún error. Si ese é o acordo que adopta a Xunta de Galicia. Rosa da Voz, sobre a Comisión da Auga, quen a constituirá e funcións específicas? A Comisión da Auga terá un carácter asesor da Xunta de Goberno, que é o órgano competente para a súa licitación, e esa comisión estaría formada polas concelleiras responsables do servicio e de contratación, é dicir, Mila Castro e Marta Val, un representante de cada grupo político non representado na Xunta de Goberno e presidida polo alcalde, sin prexuicio de que esa comisión se poida requerir a presencia dos técnicos que sean competentes e necesarios, pero, digamos, sería unha comisión política que emitiría informes e propostas para que poideran ser consideradas polo órgano competente que é a Xunta de Goberno. Volvo a repetir, a competencia é da Xunta de Goberno e o órgano competente é o órgano responsable, e ademais as competencias son irrenunciables. Por lo tanto, lógicamente, debe asumir o órgano que as ten. As cifras, supoño que quedarían claras, se non se vai a repetir, dos 56.280.000 euros, 36.582.000 sería a aportación de fondos europeos, 10.826.000 a Xunta, e a diferencia, 8.872.000, sería a parte do Concello. A parte do Concello se vería incrementada no IVA correspondente á parte do Concello, toda vez que os fondos europeos e a aportación da Xunta están exentas de IVA. Por tanto, o IVA se repercutiría, o IVA correspondente á parte do Concello se repercutiría na parte do Concello. Ainda que, bueno, nos lle daremos voltas a ver se hai algunha fórmula que nos permitira minorar esta participación. Que a parte do Concello, pois, lógicamente, o Concello terá que definir en que forma se lle fai frente. Máis cousas? He entendido que apuesta por la apertura al menos parcial del cierre perimetral de Santiago para este fin de semana, además de la apertura de hostelería. Pois me gustaría que fora así. E creo que cos datos que temos, en principio me parece bastante razonable manter ese optimismo. Outra cuestión distinta é que a mí non me parecería nada mal que, se a comunidade autónoma considera oportuno, valore a posibilidade dun peche perimetral de Galicia. Os datos que estamos tendo do norte de Portugal nas últimas semanas son moi preocupantes. Os datos de Castela e León, aínda que están evolucionando favorablemente, de momento están lonxe dos de Galicia. Están lonxe dos de Galicia e temos aquí un plano que me acaban de traer do peche do muro, donde se pode colgar na página web e aí se pode ver facilmente cal é a parte que está xustificada polas razóns obxectivas de seguridade e que está determinada por elas, e cal sería a parte que nos gustaría ampliar. Básicamente, esta línea de puntos
negros é a línea que define o muro de contención que hai que facer. Non sei se se ve aí. E logo se ve na parte de atrás unha zona que nos gustaría facer permeable a través dunhas escaleiras. Se houbera convenio ou acordo coa propiedade, a propiedade nos aportaría os terrenos e o Concello asumiría a obra con cargo aos seus orzamentos. Se ese acordo non se produce, o Concello asumirá a obra xustificada por razóns de seguridade, pero, lóxicamente, deberá repercutir na propiedade a parte proporcional do custo das medidas de seguridade. Porque o responsable da seguridade é o propietario. En esta zona sabemos que aproximadamente o 70% da propiedade é privada. E hai unha parte pequena, un 30%, que é propiedade pública. O Concello asumiría a parte pública, pero a parte privada teria que asumir a súa responsabilidade. Non sei, preguntas? Rosa da Voz, se a comisión foi consensuado coa oposición. Non diría eu eso. É evidente que o detalle do pleno, iso é o compromiso que eu asumí no pleno e o que podemos facer. Se a oposición quere participar, estaremos encantados de que así o faga. Pero, lóxicamente, o volvo a repetir, o Goberno municipal non vai renunciar, nin pode renunciar, nin vai, nin pode renunciar a súa competencia e a súa responsabilidade. E a competencia e a responsabilidade é do Goberno municipal, polo tanto, será así. Outras hipótesis que se nos plantexaron, houbo tempo para poñelas en marcha. Agora mesmo a situación que temos é un contrato rematado, sin contrato, desde o mes de abril de 2019 e, por tanto, é extemporáneo empezar agora a facer os estudios previos. Os estudios previos tiñan que estar feitos antes de que finalizara o contrato en abril de 2019. Agora non tería sentido entrar en esa fase previa e botar un ano ou ano e medio máis, ou incluso concluir o mandato, probablemente sin acordo e probablemente sin solución. Máis cousas? Ben. Pois, entón, queda concluída a rolda de prensa. Moitas gracias a todas e a todos. Eu diría que, se vos parece oportuno, colguedes este plano dentro da página web para que poidan acceder a él.